A Ribeirense Consuelo Mariño cumpriu onte 106 anos e recibiu a felicitación dos seus seres queridos. A veciña de Ribeira Consuelo Mariño Folgar cumpriu onte 106 anos e recibiu a felicitación dos seus seres queridos. A seu domicilio desprazouse tamén a nova concelleira de Servizos Sociais, Ana Barreiro Rego, coa fin de trasladarlle os seus parabéns no nome do Concello de Ribeira e a casallala cun ramo de flores, demostrando a homenaxeada unha gran presenza de ánimo. Consuelo Mariño naceu o 11 de xullo de 1915 no barrio de Deán Pequeno e Oxe vive na contorna do Conservatorio Municipal. No momento de ser felicitada pola edil municipal, xunto a ela estaba a súa filla maior, Enriqueta Agrafojo Mariño.